Pregunta Iván do Correo Gallego se polas circunstancias desta semana, coas lesións, coas inclemencias, en un campo como Pasarón, se crees que foi a victoria máis importante desta tempada? Bueno, non sei se foi a victoria máis importante da temporada, pero desde logo, pois, como di Iván, que é un medio de Santiago e que sabe perfectamente nas condicións nas que chegábamos, non só de adestramentos, que esta semana pois apenas pudemos facer 2 adestramentos en boas condicións para preparar o partido, como chegábamos con efectivos, non? Moitísimas baixas, xogadores moi importantes para nós, xente que fixo un esforzo sobrehumano, no caso de Primo, que todavía non estaba recuperado ao 100%, e Sales a media hora a dalo todo, Pablo Antas e Roberto Baleato que intentaron forzar, probáronse antes do calentamiento e non chegaron, variantes de meter a Jimmy de extremo, Matías de lateral, bueno, ao final que eu non podo máis que quitar o sombreiro a este equipo, a este grupo que están facendo, como adestran cada semana, como compiten contra calquera, e a verdade é que estes 3 puntos para nós son moi gratificantes. Evidentemente sabemos o tipo de liga que é, sabíamos que de ganar hoxe pois nos separábamos un pouquiño do Pontevedra a falta de 3 jornadas, e para nós, pois, bueno, era unha salida complicada, máis aínda con todas esas baixas, e creo que ao final, pois, bueno, a palabra equipo neste grupo quedase pequena. Pregunta Reigosa se da Voz de Galicia se foi un partido de fútbol e ajedrez. Bueno, gustalles moito que lles contes plan de partido, vale. Nos chegábamos aquí ca idea de facer algo parecido ao que fixéramos en Coruña, xogar cun falso 9, non? Pol Bueso, Xisco, 2 centrales que si teñen referencia é moi difícil que che deixen xogar balón, no momento en que non teñen referencia e eres capaz de collelos en carreira, pois sufren un pouco máis, non? Entonces aí foi onde a nosa primeira opción esta semana foi traballar cun bicho de falso 9, como acabamos o partido contra o Ferrol a semana pasada, con Miki e Brais Abelenda en banda para ter esa velocidade. Ao final, pois, bueno, ese medio campo pois, non o podemos recompoñer, e optamos por adiantar a Jimmy e por meter a Matías. Os 20 primeiros minutos creo que se ve o plan de partido co que viñamos hoxe. O gol precisamente ven nunha xogada así, sabíamos que eles pois, iban a vir a apretarnos moito arriba con ese 4-4-2, con Charles, Rufo e a liña de medios. Queríamos pois atraer con xogadores cercanos a eles para que deran ese paso adiante, generar espacios e a partir de aí buscar a Miki e a Brais. Os 20 primeiros minutos fomos quen de facelo, a partir de aí Luis fai unha variante, métese de 5, estamos 15 minutos igual, vemos que evidentemente o equipo que temos diante é un equipazo, oblígate a meterte atrás. E na segunda parte o que falamos no descanso foi que, bueno, tiñamos escasos cambio e medio, Pereira e Primo pois medio tocado, e optamos por meternos directamente xa en línea de 5, igualar e a partir de aí defender. A verdade é que é un auténtico lujazo para un adestrador ver como un equipo que ten unha idea de xogo, de impoñerse o rival co balón, como é capaz de defender, con que solidaridade, con que balance, con que equilibrio. En todo momento había coberturas, en todo momento había superioridades numéricas, profundidade defensiva. Bueno, creo que o seu equipo, xa vos digo, que é para quitar o sombreiro e para estar moi contentos do que o seu equipo fixo aquí. Sabemos que Pontevedra é un equipo que che hunde moitísimo, non tanto por xogo interior, sino por centro lateral, con 2 referencias como Charles e Rufo, e sabíamos que aí íbamos a sufrir. En principio, se viñéramos con todos os efectivos, intentaríamos facer un partido moi parecido ao que foi na primeira volta en San Lázaro, sabendo que viñamos mermaos e sabendo que eles o seu potencial é ese, pois non nos tocou máis que poñer o mono de traballo e xogar o outro fútbol que, insisto, ver a Bicho, ver a Josiño, ver a Brais Abelenda, hoxe nos faltaban pois Baleato e Pablo Antas, que dentro da tipología de futbolistas que temos son os que máis se adecúan a ese traballo defensivo, e ver pois eso, os Bichos, Josiños, Miki defendendo como un bloque para quitar o sombreiro. E a última de Santiago, despois de gañar en 3 campos de transatlánticos da categoría, despois de non perder contra ningún equipo galego no que vai de Liga, hai licencia para soñar? Bueno, hai licencia para descansar, hai licencia para ver a clasificación moi tranquilos.
moi tranquilos. Agora temos unha semana de parón para recuperar a xente, é a mellor noticia que podemos ter. Evidentemente isto nos sirve como un aliciente para seguir traballando na liña na que estamos, para seguir creendo no que facemos, para seguir apostando pola nosa idea, pola nosa filosofía, non só a nivel de idea de xogo, sino de club. Bueno, evidentemente cada vez quedan menos jornadas, pero o miércoles desta semana vimos como o Celta B era capaz de ganar o Guijuelo, que tenía ese segundo, parecía que xa iba a ganar a Liga, o se non son quen de ganar o Salamanca, volvese a estar todo apretadísimo, non? Entonces, evidentemente, nos traballamos cada semana para aspirar ao máis alto, pero agora o que temos que facer é disfrutar desto, recuperar e a partir de aí afrontar estes partidos que nos quedan. É chave no partido de hoxe, Iago, o traballo defensivo do equipo, en esa reacción que ten Luís dese movimento táctico na primeira parte, as dúas chegadas que teñen claras que non anotan, non? Aí agarradesvos ao partido moito. Evidentemente. Si noutros partidos, sobre todo en San Lázaro, falábamos de que non tiñamos a eficacia, non falábamos moitas veces de que somos un equipo que genera moitas ocasións, e hoxe pode ser o partido que menos ocasións generamos. Bueno, o que pasa é que as ocasións que generamos as generamos de outra maneira, non tanto sometendo o equipo rival, non todo o equipo rival no campo propio, sino un pouco máis ao contraataque, non? Sí, é certo que esas dúas ocasións, o pau de Rufo e o remate ao largueiro, son momentos puntuales que se che meten o gol aí, seguramente agora estaríamos falando de outro resultado, de outro partido totalmente. Ahora que hablamos de táctica, el cambio de Luisito en el minuto 26-27 de partido, ¿crees que ha habido otro partido a partir de ahí? Bueno, ha habido otro partido en el sentido de que él da mayor amplitud en la línea de centrales para bueno, Pontevedra es un equipo que busca mucho los centros laterales, Calvillo con Alex, con sus laterales, Zabaleta. Cuando juegan con una línea de 4, un equipo rival con un jugador, si está bien posicionado, es capaz de cortar. En el momento que está en la zona de un lateral o del otro, si te posicionas bien y haces bien el posicionamiento defensivo, el balance defensivo, pues te puede cortar esa circulación. Con 3 centrales por detrás es más complicado porque tienes un hombre más. Ahí nos costaba cortar esas circulaciones, esos cambios de orientación, lo cual nos hundió todavía más, porque en el momento en que la pelota llega a 3/4, llega a la altura de banquillos, con jugadores de buen pie, buen centradores como tiene, y la gente que tiene para el remate, al final es que te van a obligar a meterte en el área. Entonces, bueno, evidentemente yo creo que fue un cambio acertado, porque les dio resultado. Lo que pasa que, bueno, yo creo que hoy, evidentemente, entre lo que decía Raúl, que pues el Pontevedra no estuvo acertado y que nosotros estuvimos bien defensivamente, en ningún momento sus jugadores de referencia, Rufo, Charles, estaban o eran capaces de rematar solos en el área o con cierta ventaja, cosa que a otros equipos sí que le generaron muchas veces, y nosotros hoy aquí, con el trabajo de todos, pues hemos conseguido desactivar, entre comillas, al Pontevedra en la zona que es más eficaz, que es en el área.